xa como calificar a un tipo de persoa que pode arrebatar da vida a outro por o simple feito de ser muller, simplemente. Entón eu intentarei seguir loitando coas verbas vosas e de toda a xente que queira participar para poñer o noso grande aldea nesa loita. Vamos dar comezo ao acto. Comezará o acto aquí esta rapaciña de San Sadurniño, Candela, que toca o clarinete, que nos vai deleitar con varias pezas, tanto ao comezo como a medio do recital como ao final. E despois dela vai comezar a recitar poesía. Bueno, este ano as poesías eran recitadas solamente polas mulleres que son de San Sadurniño, pero excepcionalmente vai comezar o acto María Xosé Lamas, que é a única muller que participou nos ciclos de exames de poesía, facendo poesías expresamente para este acto. Esta primeira poesía, a poesía que acaba de recitar, foi a primeira poesía que fixo para o recital de poesía femenino, a primeira poesía que se recitou aquí, que, bueno, nos gustaré mucho al final, que es un maravilloso libro, que para mí me gusta por la noticia, é a primeira poesía coa que comeza o libro, porque me parece que é onde se profundiza no que a igualdade e a loita pola violencia contra as mulleres, esa loita por acabar con a igualdade. Entonces, vai comezar María Xosé lendo o seu poema, despois irá Alba Rivera, unha das noviñas de San Sadurniño que temos ali á dereita, e despois Mariana Arroyo, outra das veciñas de San Sadurniño que participou, creo que foi no segundo recital e nos vai deleitar o seu poema. Sí. Bueno, pois vos deixo con María Xosé. O dito, moitas gracias a todas e todos. Moitas gracias, Ana, por me dar palabras para recitar aquel primeiro poema que fixen con tanto amor para un evento que me pareceu indispensable nos tempos que corren, nos que corrían antes e por desgracia nos que van a correr despois. Eu dixen un poema que se titula Poesía femenina, efectivamente. Vou dar paso. Poesía femenina, sí, porque non existe o sexo, só o xénero. Porque os determinantes, ela, xa non determinan nada se non se queda. Porque todos somos elas e todos eles. Nese entrelusco e fusco da ousadía, sosteño en ti que me comprendes. En ti, muller, en vos, nós, femias do mundo, e da man da historia que sempre nos ignora, inventando crenzas e pecados indisolubles, como aceite
en a hora 12. Como a terra nai en lugar enriquecido. Poesía femenina, porque ainda tetas non rima con poetas, a pesar das rosalías, das luces, das helenas, das xelas, das luisas ou das eimas. Porque dos condutos seminais saen palabras escollidas, metáforas sorprendentes, imaxes inigualáveis, alegorías fora das dimensións afectadas, e das propio só como os quentos de refugallo en 3 soles por lua. Poesía femenino, porque esta noite, amor, non teño cefalea, pero tampouco quero soportar o teu piso sobre mí no verde dos teus soños, nin escutar sentencia que soa que a corriente te acompaña. E non penses que por iso non temo menos. Son vivas da linguaxe de seguro. E vivas da linguaxe, desa linguaxe sexista que empregamos día a día, inconsciente do dano que fixemos no onte, facemos no agora e ainda faremos no futuro, cada vez máis incerto de igualdade, a pesar das loitas por uns mínimos dereitos. Mínimos con minúsculas en tan new roman de corpos seis. Votos en referendos organizados polos mandatarios defendan comicios de partidos políticos non partidarios e paridos por orones de xeito incluento acceso ao traballo de fora e o de adentro, con salarios reducidos, sin a flor de sal reservada para os traballadores de oficio, aqueles aos que pertence por dereito un posto, unha praza, un destino. Poesía femenino, porque a voz que se leva nesta altura, xorde de cordas de frecuencias curtas, aguda como a trade de feiro que en formicón armado desexa penetrar, como superación que vai furando na ferradura que atopa a esencia da palabra que nomea, que adxectiva, que contén e que define a existencia de nós para nós sempre nun neutro e plural que nos designa. Poesía femenino, para fornecer de epítetos aquilo que se extingue, para izar de vida canto medre no paraíso das ilusións que se dan por perdidas, das realidades que esmorecen por falta da choiva, non a freda, restringida polos nubeiros xordos que non responden ás chamadas dende números secretos, e que vagan vagamente vagabundos coa bagaxe de vagas agochadas na equipaxe de seu, esquecida na algunha estación, á deriva. Poesía femenino que hoxe agromou humos deste sotobosque estruturado en loas, en lembranzas, en prestixios, en nomes e homes concienciados, en donas produtoras, reproductoras fecundas en texturas, en poemas, en verbas escollidas que agora escoita o noso espírito afectado. Lembro a sinfonía número 1, ruptura lírica en rima e o opus 12, no seu terceiro movimento, tipo minueto de sonata ternario, sección terceira, exposición que se firmou sen repeticións. Que decía así? 3 de meu en triángulo cumprido sobre a profusa face agochada baixa que a ruída. 3 de trío por 4 de cadrado, decena autorizada, permitido ser radio de as flores tenras, murchas esquecidas das agullas do tempo en reloxos parados. 3 por 4 de danza non bailada, de ritmo non sentido, de calada boca, rindo en quedanzas perdidas nese abismo machista, decadente e consentido por poderes absurdos, dominantes das conciencias detidas no divino, na falacia integrista soterradas, baixo o peso de aceiro das oleadas dos imáns de mans longas engurradas que prolongan as túnicas
esvaídas que colocan os burros sobre as vidas. 3x4, ser presa, máis lixeiro, rematando o seu tom principal, na denuncia que ascende contra o vento dende as cordas da voz en espiral. Poesía femenina. Se seguimos penduradas a esperanza entre fíos de araña enmarañados máis compridos, enormes contra o tempo, fortes, por veces contra nada, máis febles se pretenden encadear a nosa loita. Poesía en femenino, agora, xa, facendo historia. Boas tardes a todos e a todas. A verdade é que, como teño moitas poesías por aí desperdigadas, creo que son estas dúas que fui diante, así que aparecen no libro, Fusquiño Fran Castelán, que creo que en algún momento teño guardada en galego, entón vou intentar lela tamén en galego sobre a marcha. A primeira titúlase Ela. Ela é forte, sabia, loitadora. Ela é valente, hermosa, positiva. Ela é unha muller das de verdade, desas que deixan pegada, pero non é perfecta. Ela non é perfecta, ti tampouco eres, pero se te fai de unha vez, provoca que penses dúas veces. A segunda titúlase Vive. E di así: nunca deixes que ninguén che arruine a vida. A vida é unha soa, vive paso a paso e non deixes facer nada con ninguén. Probablemente te arrepintas e, cando te decates, será demasiado tarde. A última, que está en castelán, vou intentar ler tamén en galego. Ela non é perfecta, ti tampouco eres, e posiblemente ningún dos dous o sexames nunca, pero se ela pode facer rir unha vez, fai pensar duas veces. Se admite ser humana e cometer erros, non a deixes ir e dalle o mellor de ti. Ela non vai recitar-che poesía, tampouco está pensando en ti en todo o momento. Ela dá unha parte de ela que sabe que poderá romper, así que coida e non a lastimes. Non a cambies e non esperes dela algo que non poida dar. Non a analices. Sonríe cando te faga feliz, berra cando te faga enfadar, e extraña cando non este. Ama con todo o teu ser cando recibas o seu amor, porque non existen as rapazas perfectas, pero sempre haberá unha rapaza perfecta para ti. Han pasado tantos años, ¿lo recuerdas? El mundo éramos los dos esperando las llegadas de la noche con un sinfín de besos quemándonos en los labios. Aquel primer beso con sabor a mar, ¿lo recuerdas? Y las emociones hirviendo a flor de piel. Te he querido tanto, tanto,
porque está muerto. Ya no son jóvenes nuestros cuerpos. El sentimiento continúa, sin embargo, un golpe. Sigo a través del tiempo contemplándome en tus ojos y cada día descubro un reflejo nuevo que me hechiza y me deslumbra. La historia de nuestra vida la construye nuestro abrazo diario en la intimidad de las almas, que contienen el momento más codiciado del día, de todos los días. Hola de novo. Ahora lle vou dar a palabra a miña compañera María Muiño, que é diputada provincial de Igualdade e Normalización Lingüística. Ela é parte tamén deste evento, porque gracias ao que fixeron na súa área temos unha gran exposición nos xardíns e quero que nos conte un pouco acerca desa exposición. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Como ben dixo Ana, efectivamente estou na casa. Teño que decir así para comenzar, bueno, que para mí é unha grande alegría pois que se retome este recital, como tantas outras cousas que nos separaron durante este tempo, pois obrigados pola pandemia, houve que facer unha parada no camiño. Entonces para mí pues realmente resulta emocionante que se vuelva a poner en marcha. Logo, bueno, Ana, pareceu oportuno que fixera esta intervención un pouco para contarvos da exposición que moitas de vos querestes ver e disfrutar durante estes días, que vai estar aquí todo setembro. E tamén teño que efectivamente pois felicitar a Ana porque no momento no que esta exposición se inaugura na Coruña, ela pois asiña veu que era unha exposición pois que encaixaba perfectamente con o complemento a este evento. Entonces, teño que dar as felicidades porque ela sempre está aí moi pendente de como facer todos os eventos e actividades que organiza moi dignos e declarados. A exposición que temos nos Xardíns titúlase Nós somos elas. É un traballo que se fixo en colaboración coa Asociación Cultural da Xente Bóveda da Coruña e que utiliza o arquivo fotográfico Vidal de Laxe como soporte pois, para obter estas fotografías de retrato concretamente que retratan pois, a realidade dunha época, os anos 20, 30, 40 femenino, de algún xeito, pois, como se titula tamén este recital. Conta pois, un período da nosa historia a través de imaxes protagonizadas por mulleres, unhas imaxes de extremada calidade que eu creo que a todos nos sorprende, non? Que fotografías pois, que poden ter tanto se tomadas en tanto tempo pois, a capacidade de transmitir e eu sobre todo me quedo con esa potencia das miradas, ¿no? Esas miradas de muller que contan moitas historias. Ese título Nós somos elas pois pretende que de alguma maneira empatecemos con esa exposición e que podamos sentir pois, que de algún xeito todas esas experiencias, ese soporte das vidas feito por esas mulleres, o traballo, o cuidado e tamén as loitas, pois son prácticamente as mesmas que todas nós temos que levar adiante a día de hoxe e que grande parte do que somos, pois, de alguma maneira, tamén foi grazas a elas. Este traballo, pois, de alguma forma, buscou utilizar pois, dúas linguaxes en clave artística, como son a fotografía e, por outro lado, pois, complementalo con mulleres do presente, poetas contemporáneas,
que elaboran a propósito, pensando nesa fotografía, pois un poema que acompaña e que podedes, eu convido a todos aqueles e aquelas que ainda non o coñezades, pois que xa que o día nos acompañou, nos quixo manter pois esta tarde bastante espléndida de setembro, pois vos animo a que a disfrutedes e que, eu agando pois que vos guste e que realmente vos remova o mesmo xeito que creo que nos pasou pois a todas aquelas pois que tuvemos ocasión de disfrutala e de verla. Nada, insisto, moi contenta de que se retome este recital e agradecerte a Ana pois a iniciativa de contar tamén con esta exposición que claro, con a Coruña pois se percorreu moitos concellos da Coruña que hoxe pois pensa o seu ciclo itinerante. O formato que ten é un formato grande, pensado para estar fora justamente porque naceu en tempos de pandemia e nos parecía oportuno pois buscar unha maneira de que a xente se pudera seguir achegando á cultura e tamén a traballos pois, que impulsen valores femininos tamén. Vale, gracias. Estaba dicindo Non que escoito a Ana coa máscara. Xordei de todo. que nombrara as veciñas de San Sadurniño que teñen que recitar agora, que sería Xela Barro, logo María Teresa Pouso e como peche Carmen Couce. Bueno, esta é unha que xa dixen outra vez. Escribín a miña veciña de Monfero cando eu vivía en Monfero. María, estás sentada no tacho, coas mans sentadas no colo. Os ollos vivos a vagar no lume e o pensar nas nenas, nas tuas bellas nenas de grandes sorrisos. María, estou lembrándote, aquí, a carón do meu lume, coas miñas mans no colo, sin pano na cabeza, sin nenas. Vexo a tua gravidade, o teo que non querer facer o retrato. María, que quentura do inverno, ti a license do clan. Pensarei en ti, sen verbas, por non saber expresar o que penso. Coido que te chamas muller, século, aldea, máis forte que a morte, que o home, que calquera lei. Ainda estás aí, coas mans deitadas no colo, coa lonxanía, co vento, cos húmidos ollos no lume do lar. Esta bonita reunión que estamos aquí. Muchas gracias. Vou ler unha poesía para a miña neta Beatriz. Estás chegando, miña nena, froitiño do meu tesouro, e cando veñas verás feitiño un castelo de ouro. Ali nos agacharemos, ninguén nos atocará. Botaremos a turuxos e tamén un aralá. Terá cristais de prata e escaleira de cristal, as tellas de chocolate e as portas de caramelo.
e terá un xardín fermoso con rosiña de terciopelo. Unha fonte de cristal chea de peixes pequenos, de colorinhos pintados, azuis e máis vermelhos. Brincaremos, miña nena, como as dos tolas pequenas, agachadas tras da árbore que nacerá no xardín, con follas de 1000 colores e rosiñas carmesí. Esta titúlase Rebenta a mordaza. Mordaza de ferro a labrega ten. Mordaza de ferro que ten que roer. Traballa e traballa só para comer. Lavas, fregas, planchas e faz de comer. E a terra florece porque a faz florecer. Rebenta a mordaza que forza ventés. Rebenta a mordaza antes do atardecer. Boas tardes a todos e a todas, aunque eu non sou moi a comparar as cousas que pasaron antes, non son gran fuerte, pero bueno, vamos a ver aquí. Onde estás, Lorenzo? Onde estás? Que ven o día e logo tedes. Eu teño fillo, eu estou triunfando e non teño a nai que me dé calor. Ela me arrocaba cando teño fillo, ela me abrazaba e me daba calor. Onde estás, Lorenzo? Onde estás? Que eu teño frío e non teño nada. Eu sempre tiña un sombreiro onde eu tiña sempre un ombro en onde me apoiar a miña cabeza. Unhas mãos que me acariciaban e me transmitían paz, amor, cariño, dulzura, bondade, porque como non hai máis cariño que como unha mãe. Esta fixena dedicada a meu pai, porque para meu pai é a persona máis importante en minha nai tamén. Creo que todas as persoas teñen o seu pai, que somos a familia todos os pais de nós. Vou a pintar as paredes en azul, porque azul é o vexo cero, e azul tamén a mar. Vexo meu pai cos seus ollinhos azuis, eu vexo navegando na alta mar, na súa barquinha pintada de azul. E eu no porto esperando que me veña a recoller. Vexo navegando co seu fillo e sua muller, nunha barquinha xixera. A mãe puxo-se brava, enfadouse, as ondas pasaban por río da barca. Ti baixaches da barca e camiñaches polo mar. O mar puxo-se bravo. E os peixes xogaban, saltando, brincando, ao teu redor. E a barca foi adoçando, desaparecendo. E o sol foi baixando e meténdose no mar. O sol, o mar, o céu, puxo-se vermelho, que colorido. Nunca esquenterei a posta de sol. Eu reía, eu choraba, porque sei que algún día viaxarei nesa barca. Vou a pintar as paredes, vou me esquitar da dor. Aquí temos tamén outra persoa que foi de San Sadurniño,
seus poemas que están aquí no libro. Como que eres? Por se queres achegarte, nos recitas os teus poemas que cando remates, Candela nos vai deleitar con outra pena que sei. Hola, boas tardes. Bueno, eu vou dizer que me criei en Sanxapón, pero xa sofro esta guerra. Este primeiro poema fala do Pazo. Foi escrita para nenos. Había unha vez, hai moito tempo, unha casa pequeniña que non estaba no bosque, pero estaba moi cerca dele. A María non lle gustaba, porque era de pedra, e ela, como a moitas, quería unha casa pintada. Non lle gustaba ser de labregos, nin con ese orde, nin carro, nin vacas. Por riba tiña lareira, na que sempre había 2 gatos. Certo é que tiña nomes moi literarios, sacados dos contos de Celia, el Babi e ela Pirracas. Os contos non os había na casa, ela traíos da escola, eran poucos e contados. Quen o ia dicir? Porque a escola estaba no Pazo con torre, con patio interior, galerías, salóns entelados, como estanques nos xardíns, estatuas e paseos ás pragas. María na escola non falaba das vacas. Hoxe tamén irei o teu retrato. Quizás na busca inconsciente de encher o poema de palabras. Intentei adivinhar-te o pensamento nese mirar canso e resignado. Pensarías no de todos os días, quitar os fillos adiante. Non, zocas non, dicías, zapatos de coiro, feitos de encarga, que para iso o pai traballa fora da casa. Vender a vaca, saber do arado, lavar a roupa, e moitas veces arredor da lareira se cala. Os cacheleiros, a caxejeira, o lugar de abaixo, ese era o teu universo. Ao final, María, naquela tarde de primavera, un árbol sacudida polo vento, botoucho as últimas flores. Estaba ali, tras o muro do Camposanto. Esta fala de Leonor, miña nai. Nas tardes quentes da ribeira, cando o río era grande e os prados longos, ti, axeonllada no río seco, lavas as nosas chaquetas. Aquelas amarelo limón que nos mercadas na feira, pareceme, non sei ben, que custaran 20 pesos. Poñíamolas cuns vestidos en mangas de raias verdes, moi descopados, dicían a luz, no claustro da igrexa. Os homes queiman na roza, os rapaces reparten terror entre as ras e os formileiros. Alguén río abaixo abriu as comportas para que os muiños fixesen o seu traballo. E ti, arrastrado pola enchente, coa auga ao pescozo, fuches quen de salvar as nosas chiquetas.
además xa podestes ver agora que nos citabas, é o libro dos 4 recitais anteriores. Eu creo que quedou moi fermoso, non sei, eu estou moi leda. Teño que dar as gracias por esta hora a Antón, que sen el este recital non tería comezo hai 5 anos, e non chegaríamos ao cubio do libro. Teño que dar as gracias a Eva Pedreira, que está por aí a deixo detrás da columna, que aceptou facer o prólogo do libro. Para mí é un orgullo tamén contar con Eva no libro este do Concello de San Sadurniño de poesía femenino. E bueno, vos vou antes de todo, que non me acordei antes de excusar a ausencia de Consuelo Picos, Ángela Arnosa e Nerea Calvo, que non pudieron estar hoxe aquí por cuestións persoais, e que tamén participan, son de San Sadurniño e participan tamén neste libro. Dar as gracias tamén a Juan Fernández, que foi o diseñador do cartaz, é o que leva a portada do libro, e Ignacio Fernández, o noso técnico de desenvolvemento local, que foi o que fixo as correccións ao galego por iso, había alguna cosa que estaba en castelán, e foi o que fixo a revisión. E bueno, pues vou a ler o que é o meu saúda do libro, e bueno, despois le dou paso a Eva para que nos fale, nos conte, nos fale tamén desa exposición que está aí fora, na que ela tamén participa, co cal tamén é outro honor máis a engadir. Parece que hoxe fixemos así un pack completo. E nada, vos vou a ler o que aquí puxe. Non sei se vos gusta ou non vos gusta. Eu expresei o que eu pensaba. Non chego a ter o vosso nivel de redacción de poemas, entón o fixen en relato. Pies para que os quiero, si tengo alas para volar. Foi unha frase que Frida Kahlo escribiu un ano antes da súa morte, en 1953. Sempre temos, a pesar de todas as circunstancias adversas, a posibilidade de facer da imaginación, de soñar mundos, unha illa de liberdade e progreso. Podría ser como activista a cativa que salta os valados, que rompe certas normas, que sempre ten azos para continuar, ou mesmo como o cerro no que a pintora mexicana se representa a si mesma, ceire, arredada da situación olimada na que se atopaba. O noso objetivo dende a área de igualdade do Concello de San Sadurniño é que cada unha de nós sexa libre, que poda voar soa sen ver cortadas as súas as polas desigualdades e as violencias. No rural, estas situacións vívense se cabe ainda con máis medo e vergoña polo que dirán. En moitos casos, as casas están soas unhas de outras, o cal impide poder sair a pedir axuda á veciña que viva ao rente, cousa que fai que ese medo sexa ainda máis grande. Para traballar nese eido, decidimos entrar na igualdade xunto coa axuda da Antón Tenreiro de Nova Poesía Vitírica, poñer en marcha este recital de poesía con verbos de repulso e odio ao que acontece, así como as verbas de forza, ganas e ilusión de poder ser libres e poder vivir sen medos, sen discriminacións e sen desigualdades. Outro dos nosos objetivos é axudar o apoderamento das mulleres, e sobre todo das mulleres de San Sadurniño, motivo polo cal contamos coa participación de mulleres da nosa contorna: Carmen, Consuelo, María Teresa, Nerea, Ángela, Alba, Xela, que ainda que dende sempre escribiron na súa comunidade, moitas veces sen deixar escoitar nin ler os seus versos a ninguén, cheos de sentimentos e sabedoría de amor. E non podíamos organizar un recital de poesía sen poñer unha pita de música, nun concello con tanta raizame a ela, e tendo como referente Cantarelina. Para iso, contamos coa participación da rapazada do noso concello, mozas e mozos que nos fixeron coxe aos nosos oídos coas fermosas melodías dos seus instrumentos, como está facendo hoxe aquí Candela. Todo isto merecía ser plasmado no libro, para que esas verbas non quedasen só no aire, e as podamos ler nun recurso das nosas casas, jardíns, praxos nun castiñeiro, e así reflexionar con cada un destes poemas feitos con tanto sentimento, e logo tentar por o noso gran tarea a prol da igualdade. Para rematar,
teño que dar as gracias a todas as mulleres e homens que participaron nestas 4 edicións feminino, mulleres do rural, así como a todas esas persoas que dunha ou doutra maneira axudaron a que este proxecto pudese ser levado a cabo e que tentaremos seguir realizando, primeiro con unha loita e confío que en breve con unha celebración do cadado. Moitísimas Boa tarde a todas e a todos, moitísimas grazas por convidarme. Para min unha honra estar esa tarde nestas terras que se enuncian con nome de santo, pero que teñen tanta historia fémina. Teño que dicir tamén que é un perigo chamar a alguén como a min a falar, porque sempre andarei a escaravellar por embaixo da historia oficial para encher a boca de as, de elas, de lugares, de historias, de silencios, de xustiza, de arte e de vida en feminino. É por iso que agradezo a Concelleira de Igualdade, Lideira e amiga Ana Breixo Mundín o seu convite, sempre comprometido e generoso, para falarmos un poquinho esta tarde, porque ela sabe que eu falo como a ela, con a que digo nosotras, e que a min interésame máis a marquesa e o santo, no nome do lugar, e na súa ollada, e na palabra da xente que podo escoitar hoxe e que me conta cousas. Cada vez que veño a San Sadurniño é cun cometido que leva nomes de muller. Se a primeira vez foi para ler os versos que acompañaban a exposición de máscaras artísticas que penduramos aí na galería e que se chamaba Segunda Face, a segunda foi para falar de Xela Arias, celebrándoa como esa quinta muller a que se dedicaban as letras galegas. E agora é para axudar un pouquiño a presentar este libro que convoca todas as voces dos recitais de poesía en feminino e esta exposición que está nos xardíns e que está agora mesmo batida polo vento da memoria e que se chama Nós somos elas. Tamén direi que, entre tanto, tiven moitas outras visitas persoais nas que fiquei prendida de San Sadurniño e das mans da auga da deusa Navia que vive no Arboreto, que puiden acompañar as miñas fillas que foron de anda onde facemos o crucello na feira do rural, coñecendo o labor de tantas mans que estilan mel, que cachean patacas, que colleitan a repinalda e a mora, a masa e a mención. Subín a Naraío a imaginar ese parladoiro que finca intacto na pedra, como falarían as mulleres de unidade. Saber os pasos da marquesa entre o toelo o que fundou a escola, merendiñas de pan con chocolate, educación e refugio. É unha honra e un placer acompañarnos esta tarde a vos e a tantas compañeras escritoras que hoxe están aquí en forma de libro e aí atrás de exposición, pero sempre transversalmente a palabra. Dixo Silvia Plath, son vertical, pero gustaríame ser horizontal. Sabemos que se refería a que non podía vivir máis con esa dor e seguir neste mundo, pero eu sempre interpretei ese verso como a ansia que temos as poetas de deixar de ser só voz, só pensamento e querer facerse libro. Hoxe temos aquí como se fose as celdiñas de unha encrucillada, as verticais, estas mulleres que miraron e recitaron e que falaron e que abriron o seu corazón ao verso, e tamén estas mulleres que desde a lona nos miran e non somos elas, e tamén as horizontais, aquelas autoras e tamén o autor que se fixeron obra impresa neste libro que hoxe se presenta. A exposición que podedes ver nos xardíns a 30 de setembro promete xuntar a voz de cristal do poeta do fotógrafo Vidal, histórico e urbanista de Laxe, e a palabra poética de 24 autoras compañeras como poden ser Ana Ramón, Suspato, Estíbaliz Espinosa, Eva Veiga, Elena Villar Janeiro, Lupo Fogaza, Pilar Pallarés e entre outras, tamén poniendo a palabra as imaxes de José María Milán. As escenas sucédense entre o íntimo, o fogar e o exterior da ella, pero sobre todo desde o llama temporal de mulleres creativas e donas que xa non están con nós, pero que enfían a través do retrato un diálogo que é transmitido pola tinta de cada poeta. Mulleres estas, as do arquivo Vidal, que son traídas do pasado para visibilizárense, así como as súas historias persoais, pertenzas,
de lugares no mundo. Convídovos a que as escoitedes desde o silencio da observación, que leades nos seus ollos aínda húmidos, que parecen falarnos da súa fame, do seu medo, tamén das súas dúbidas, da festa, da conexión entre ismás, e tamén entre nais e fillas e netas boas, a quereza polo espacio da casa e tamén polo animal, o loto e o mariño, o vidreado volcadísimo e o mesmo corte de tía para vestir a 5, os sombreriños tesos, os zapatos pulidos, todo fala para vos, a postura ante a cámara, a tirantez do servicio, o non sabe que facer cos ollos ou cas mans, porque non hai que esquecer que o retrato era igual que o poema, e tal e como nos explicou John Berger nos seus xeitos de ollar, unha recompilación do que somos, do que temos e do que desexamos. A relación coa terra, co mar, coa casa, co territorio físico e emocional, tamén se enuncia nos poemas, creando unha comunicación daquelas mulleres con estas que somos hoxe nos. E o tipo está incomunicado, como os que podedes escoitalas, miralas, entendelas. Porque a través dos versos destes poetas que as interpretan, tradúcense sobre todo e rescatan unha voz que sempre foi silencio. Teño que dicir que a primeira vez que entrei neste pazo da Marquesa chamoume a atención esta pedra veteada como pel de serpe, coa que se configura a elegante escalera da personalidad. Ana explicounos con un cariño infinito que esta pedra leva por nome Toelo, que é unha pedra que é única no mundo e que só se atopa nestes lugares. E eu, que son unha teimosa das palabras e dos nomes, non deixo de ir buscando unha responde nesa elíptica que me trae desde a casa que tereu ata aquí, todas as palabras que vou vendo nos cartéis e atopei Toeleira polo camiño. Que tan bo é deixar constancia coa palabra de todo o que é importante. A Toeleira, lugar do Toelo, sen ese nome, nada diso sería. Igual que se a fotografía e a poesía, a voz de todas as mulleres, incluída a Marquesa, non chegaría a nós. Subimos as escaleiras hacia as de Toelo, mentras a historia do pazo da Marquesa está impresa nas fotografías da cornixa e xusto ao entrar na galería, aquel día, vin colgadas nas paredes as fotografías que fixeron as mulleres do lugar. Cada unha pousou os ollos nun momento importante da súa vida e ese intro e ese obxecto que retratou fixeronse de pronto únicos e os seus ollos inmortalizaron. Así é como se fixa unha voz, así é como mantén o tempo unha ollada. Antes de pendurar nesta galería as nosas máscaras post-pandémicas, naquela primeira exposición despois do confinamento, quedei un goganango de tempo observando unha que era fantástica, polo impactante e tamén polo libertaria e polo íntima. Unha corda que era de bragas enormes e cores extendidas para secar. Para mí, ondeaban selvas, eran como bandeiras de muller empoderada e dixen, hai poesía aquí. Igual que neste libro cheo de voces das mulleres que recitaron neste patio e que deixaron aquí o seu oco e o seu eco nestes últimos anos nos que se leva mantendo o recital de poesía en femenino do Concello de San Sadurniño. Unha data xa instaurada e importantísima, onde a ollada poética das mulleres que agora foron anónimas queda impresa xunto a outras voces máis consolidadas que foron María Xosé Llamas, o Luis Campello, Inés Sabaniro ou Pilar Maceda. Reclamo sempre beizóns para os povos que honran os seus e as súas poetas. E máis para aqueles que buscan na poesía a autoridade da palabra e a través dela o empoderamento da voz que sempre ficou en silencio para as súas vecinas. Nestes recitais e, polo tanto, neste volume, os versos lenzanse entre o cotiá e a proclama, entre as veciñas e os seus sonhos de escribir, entre as tarefas do día e o oficio de ser poeta. Así que, beizóns a esa administración que se ispe de ser máquina e sensibilizada, escolta, que non só permite, senón que acompaña e apoia os pasos para facerse visible e audible a voz poética do seu povo. Pois aquí, neste claustro da Marquesa Filántropa, aos pés das columnas que tornan o seu nome, e de centros de anos
anos de vida das árbores que rodean o xardín e os ríos Castro e Xulia que regan as raiceiras antigas que alimentaron a quen subo a arrebatar o nome e tamén a cociña ou a sombra, xuntamos os ecos, os pasos, a historia, os rostros e as mans, os medos e os desexos. En vertical, no son do recitado e en horizontal, nas páxinas deste libro, xa pertencentes á historia desta saúde. Vamos, tenemos a pasar. sempre un agasallo para en agradecemento por vir, por tocarnos, por deleitarnos e para que teñan de recordo, pois en algún momento deciden deixar a música e veixan iso e digan, ostras, o mellor é que sí. Nesta ocasión non lle podemos dar ese agasallo porque as mãos que fai ese agasallo están lesionadas, pero lle damos un vale para canxealo nunhas semanas por ese agasallo. E mil gracias por participar, Candela. Sigue tocando así de maravillosamente ben de paz, de cine, señal, mil gracias, de verdad. Despois houve unha persoa que lle prometiu un agasallo. Está por aí en bar?
na casa de, pois isto é un traballo que se para, escribir un prólogo con amigo. Ela dixo que non quería nada, que era que lle gustaban eran as loras. Pois, toda túa. E di gracias por traballo que fixeches, por lo que nos falaches ahora aquí, e sigues en próximo. É un placer verte como amiga, coñecer a tua obra, non cambies nada. Destas compañías que fixemos a San Sadurniño, que viña Ana, que me levase a onde se fan as loras, coñecer as persoas que ya están, porque para mí tamén é moi importante que as persoas que den valor o que fan as mulleres coas súas mans, sexa un bolo de pan, sexa rolar un neno, aleitar unha crianza ou facer algo tan fermoso como as loras, ten valor para toda a xente. Para mí era máis importante que calquera ingreso bancario, calquera cousa que se vai a marchar, pagándolle seguramente unha eléctrica, non? Algo como isto que non ten valor escrita. Muchísimas gracias. Gracias a persoas todas que participaron neste libro, que están aí a poder ver, porque eu atopo que o libro medio parís, pero os que estades dentro todos vosotros, os que os espermatozoides que andades por dentro dele. Entón, pois a chegades se vos dou a cada un o vosso exemplar. A todas e todos. Nada, que nadie se levante, sin tocar. Arrequeimos. Espero que vos guste. Bueno, como foi todo... Gracias a vos. Gracias. Que eles non sodes de San Sadurniño tamén, Aí lo tienes a vos. Gracias, Loreto. Bueno, eu collo, pero é Miguel. Pois Miguel, non te levantes, Me mandoume vir. Eu espero que quero unha foto con todos vos. Se ves que está el pide, se te está la fallada. Ai, para que non participamos tamén, non? Claro, todos vosotros sois participantes. Queda bien por aí? Ahora xe para o público e xa los libros. Pero mil gracias por participar e por colaborar con este proxecto. Gracias. Nada, gracias a ti, porque me da gente saber que se tuvo que ir y tenía mucho frío. Gracias. Niñas fileras. Gracias. Parabéns por o traballo. Gracias. Emma, eu creo que tamén é teu. Más un por eso, ¿no? Para el futuro. Gracias a vosotras.